¡Oye, trompeta! A ver esos tambores, ¿dónde están los tambores? ¡Ese paso! Con otra cosa, sí, que veamos. ¡Ánimo, ánimo! ¡Ya no rendiste! das súas caixas aforrogalegas e que teñan dito gobernos locais, deputacións provinciais, gobernos autonómicos, conselleiros, exconselleiros e unha moi ampla despois chegan a Madrid e non votan en contra desas quitas. Promesas en campaña electoral de que a arbitraxe iba a ser para todos, que iba a ser a panacea. Non vos preocupedes que íbamos a resolver este problema e a arbitraxe vai a chegar para todos. Desaparece a arbitraxe, mentras que o xeres nos últimos meses insiste en que non pon límites esta vía. Si non pon límites, se arbitrase como esta planificada desde os despachos, unha parte da banca española lanzouse a unha política de crédito irresponsable que se volveu insostenible. Rechazando el producto, sin denominarlo por su nomenclatura correspondiente. Se llamaban preferentes y subordinadas, no eran ni un plazo fijo ni eran bonos del tesoro. Los que supervisaban y vigilaban estaban conscientes de lo que estaba pasando y realmente no necesitaban supervisión.